todo, pues nas cuestións, probablemente porque fuera unha lei con cuestións ou un proxecto de lei con cuestións máis éticas ou de criterio máis persoal ou máis subjetivo en algúns aspectos. Ben, é certo que é de agradecer e que hai que agradecer ese traballo da ponencia porque non sucede nin en todas as ponencias nin nos debates de todas as iniciativas nesta Cámara e, polo tanto, entendemos que é digno de resaltar. Está o tempo parado, non sei. En canto... Continúo. En canto aos acordos chegados durante o traballo da ponencia, parécenos pois, que no fundamental e no que ten que ver, sobre todo, coa idoneidade da aprobación desta lei, nos tamén anunciamos que imos a votar favorablemente, independentemente do mantemento das nosas emendas, entendíamos que o que proporcionaba non era unha grande novidade, probablemente terapéutica, nin no ámbito sanitario, sino unha seguridade xurídica en prácticas que xa se están a realizar, como pode ser a sedación terapéutica ou a non prolongación de forma artificial, pois con métodos extraordinarios da vida de persoas que están pois en situación terminal por unha enfermidade ou por un proceso, un accidente, como xa se debatiu durante a ponencia, ou por un proceso determinado no que a súa situación non vai mellorar, é irreversible e non vai a ter ningún tipo de beneficio con unha medida terapéutica extraordinaria. Polo tanto, entendíamos que o que se daba era esa seguridade xurídica de algo que xa acontecía e probablemente un dos puntos os que se chegou en común, de acordo, nos que entendemos que é máis importante precisamente a materia da obxección de conciencia, no que foi aprobada esa emenda alternativa galega de Esquerda que solicitaba a eliminación dese punto, porque entendemos que unha briga dos profesionais que traballan na sanidade cumprir coa legislación vixente no tocante os dereitos das doentes e os doentes. Si isto se aproba como un dereito das persoas, non cabe a interpretación por parte dos profesionais sanitarios e, polo tanto, ten que ser de aplicación en todo momento. Desgraciadamente, unha situación que, aínda que non é moi frecuente, agora sí se está a vivir e entendemos que a observancia da aplicación desta legislación toda vez que entre en vigor, pois deberá ser estrita para asegurar o seu cumprimento e que se cumpren cos dereitos das persoas en situación terminal. Máis alá de outros acordos que xa se comentaron aquí, nos parece bastante importante, sobre todo relacionado coa situación de recortes que xa sufrira a nosa sanidade pública, ese acordo relacionado coas camas individuais para as persoas en situación terminal. Durante o debate da ponencia lembrábamos que nas unidades de atención de cuidados paliativos téndese a respetar isto, non sempre hai situacións nas que non é posible ou consideran que non é posible, pero esta lei abre a porta a que isto teña que ser respetado para todas as persoas en situación terminal e que o feito de que en algún momento isto non poda ser respetado e teña que situarse esta persoa doente con outra compartindo habitación, cesa a excepcionalidade e non a norma. O digo porque, como está aquí presente a Conselleira de Sanidade, tense defendido nesta Cámara que a ocupación das casas camas públicas dentro do Servizo Galego de Saúde, algo que nos sostemos que non é así, é dun 77%, entendemos que a partir de agora non haberá problema ningún para cumprir absolutamente con cada paciente en situación terminal, pois esta norma que obriga, salvo na excepcionalidade que ten que ser justificada, a que estas persoas conten cunha habitación individual. Polo tanto, ábrese a porta a que as familias estén solicitando e reclamando seus derechos unha vez que esta lei entre en vigor. No tocante ás emendas que mantemos vivas, fundamentalmente son case todas correspondentes á materia de corrección de xénero, a feminización do texto, alén de algunha emenda como pode ser a número 1 que amplía o seto da lei correspondente ao artigo 1 e que non foi aceptada, pero o grosso do resto das emendas que mantemos vivas correspondense a esa corrección de xénero. Neste caso era unha proposición de lei traída polo Partido Socialista, pero habitualmente
Actualmente, nos proxectos de lei que corresponden ao goberno non existe ningún tipo de feminización dos textos, continúan vindo todos en masculino singular e realmente non entendemos como a estas alturas, cando ampliamente defendido sempre se di por parte da Secretaría de Igualdade e en todas as comparecencias que a materia de igualdade é unha materia transversal, como continuamos debatindo proxecto tras proxecto de lei, proposición tras proposición de lei, propostas que non abarcan pois os dous xéneros e que meramente están escritas en masculino. É certo que algunhas das emendas foron aceptadas tamén en relación á corrección de xénero que propuseron outros grupos, pero a min chama a atención como algunhas sí foron aceptadas nesa corrección e outras non. Por exemplo, mantemos viva algunha das emendas como a 4 ou a 5 que pretende pasar do que pon durante o texto a referencia dos médicos ao persoal médico ou con presión do paciente ao da persoa enferma. Hai moitas que van neste senso. Entendemos que é bastante doado de utilizar o neutro nestes casos e que non entendemos cal é o motivo para seguir utilizando, empregando a formulación masculina. Ainda que non sexa o tema central do debate desta lei, nos parece un tema moi importante, porque sempre falamos da transversalidade e logo ao final resulta que cando temos que aprobar textos legais o seguimos aprobando sin corrección de xénero. Por lo tanto, non é un tema baladí. E eu vou finalizando, porque é certo que a maioría do debate quedou xa resolto na propia ponencia a partir dos acordos e do debate, pero eu quero lembrar unha reflexión que fixen xa no debate de toma en consideración desta iniciativa, en que, ben sendo certo que a súa aprobación proporciona esa seguridade xurídica que eu me refería, ben é certo que non abarca o tema central que deberíamos estar a debatir, que é pois, o tema da eutanasia. Eu dixen ese día e na propia ponencia que efectivamente existe unha incapacidade de aprobación dunha modificación legal de tal calibre nesta Cámara, desgraciadamente porque implica a modificación do Código Penal e, polo tanto, ten que ser materia de debate no Congreso das Deputadas e Deputados, pero hai que lembrar tamén esta Cámara que, alén de que o meu grupo estaría de acordo con este punto, tamén o grupo que pertencen os meus compañeros e compañeras no Congreso das Deputadas e Deputados de Izquierda Plural ven presentando legislatura tras legislatura propostas para incluir ese debate sobre o dereito a dispor da vida propia e que, desgraciadamente, os grupos maioritarios tradicionalmente veñen votando en contra. Eu exixiría, a pesar de que non poida ser aprobado dentro deste texto legal, unha reflexión aos deputados e deputadas desta Cámara, porque, alén da propia sedación, saben as súas señorías que situacións que son incompatibles cunha mellora da calidade de vida, que a persoa non ten unha irreversibilidade na súa situación e que non son resoltas cunha sedación paliativa. E, polo tanto, pediría pois, que tamén, cando teñan que realizar esta reflexión e este debate, sexan un pouco máis xenerosos, porque, desgraciadamente, pois, só os grupos minoritarios da Cámara Cámara no Congreso das Deputadas e Deputados veñen tradicionalmente apoiando esta proposta. Posicionareime, entendo que na outra quenda sobre as emendas restantes, nada máis por agora. Moitas grazas. Grupo Parlamento.